Bueno... Bueno, de chamar tamén, home. A ver, consulta do doutor Bellino, dígame. Moi buenas, doutor Bellino. Hombre, señor Risardo, home. Que milagro chamarme usted por teléfono, home. É que era con idea de ir hasta aí a esta consulta, home, pero non me deixe ir a muller. Non nos deixa vir a muller, hello? Por que Home, non non, teño a cabreada, ya arrestoume, non me deixe salir da casa. Era raro, home, era raro. Pero mira unha cousa, Dígame. mire que non sei se non irá ela aí pola consulta. Bueno, pero que veñame, non hai problema. Bueno, pero teña Sí. cuidado co que lle di, ben sabe que ela teña mal marxa, non é? Sí, home, sí, este tranquilo, home, que eu sei como lle hai que falar a xente, non se preocupe. Bueno, pues logo, ala, hasta que non nos vexamos logo. Veña, señor Risardo, hasta outra hora que vai ben. Chao, chao, chao. É o que me cumpríamos, aguantar o Risardo e ahora por riba aguantar a muller. A mí tocan as cruces todas tamén, pero... Dios dirá que... Podes entrar, oh! Hola, señora generosa. Pase, muller, pase. Pase, generosa. Séntese aí, muller. Séntese aí. A modo. Bueno, home, ya sí que tal, como andes, oh? Má de andar. Anda como demos ya a culpa é toda de usted, que lle vou ofender a cabeza. Pero tranquila, señora generosa, poñase tranquila. Culpa miña por qué, home? Culpa súa. Culpa súa. É culpa súa. A culpa miña, vamos a ver, señora generosa. Non sei por que diga a culpa miña. Elo. Dixen eu. A culpa é de usted, Mar de Lizardo, que acaba comigo, centella que o mate. Acaba con usted, home, claro, tamén acaba comigo. Mira que non me dá ben contar aquí, pero bueno. A mí, le é así un pouco brutiño. É Pero no brutiño. fondo é boa persona, home. No é fondo. boa persona, home, sí, home, sí. No fondo do río, cunha pedra atada no pescozo, era onde tiña que estar. Mala centella o como. Tampouco será para tanto, home. Vamos a ver, logo. Que lle fixo? Que lle Que me fixo logo, señor Risardo, para vir usted así tan... Que me fixo? Que má facer? Anduvo tomando esa centella desas pastillas que lle recetou usted Eu? de melampina. E agora o desgraciado del non pensa na máis que en subir ao puleiro todas as horas. Pero non... Non se ríe, non se ríe que lle vou ofender a cabeza. Vamos Xa non sei para que lle anda recetando esas trancalladas. É tan bo usted como ela. a ver, señor generoso, vou dicir unha cousa. Il veo aquí a miña consulta, entende? Traía un problema. Entonces eu recetei as pastillas para solucionar un problema. Eu, do que me trata... Oxa, usted soluciona yo o problema a el e a mentor meus, cona. Bueno, Que ben sabe cando escarallada do riñón desde fai unha chea de anos. E agora ese animal non quere na máis que andar a cabalo de min a todas as horas, centella que o pareu. Ai, Dios mío, pero vamos a ver, señora generosa, perdone que yo diga, pero tampouco creo que sea para tanto tan exagerada a cousa. Ai, non. A ver, as pastillas esas que lle dei, as de melampina, eso ten un efecto dunhas horas, entende? Eso dura 2, 3 horas, como moito. 2 ou 3 horas. Como moito, 3. Bueno, cona, leva así 2 semanas, centella que o Como, pareu. Alba? Que? Leva 2 semanas embarillado. Leva, fe, leva. Vai levar 2 semanas, sabe? Pero este que di? O sea, a non ser que... A non ser que Fale. Fala a ver que fixeron usted a Malizardo que lle vai ofender a alma aos dous. Non, vamos a ver, estou eu pensando... A ver, as pastillas esas receteillas son para tomar unha pastilla cada 3 días. Bueno, cona, bueno. Unha cada 3 días. Se yo apuntei El ali. tomou 3 cada día, unha centella ao como. Home, claro. Claro, se toma 3 cada día non vai andar, home. Ai, unha Dios centella ao mío, mate. 2 empanadas nunha casa tamén, va, por Dios. Nada, señor generoso. Bueno, pues mire, vamos a ver, vamos a facer unha cousa. Voulle recetar outras pastillas, estas fan o efecto contrario desas. Entonces, de estas, ya as outras tirias ou escóndallas. O que, ó? As pastillas deixallas estar, centella. Entonces, que? Eu o que quero é que me dé algo a min para o dolor de riñón. Mire, de paso, Dígame. se tuvera algo como o que lle dou ao Lizardo, pero para a señora, non sabe? Bueno, Podía mudar tamén. Agora os seus anos van a con esa historia. Vamos a ver, é que eu pensei que usted o que Usted quería... non pense nada. Usted deme unhas vitaminas que... Como se puxo o meu Lizardiña agora, parece que ten 20 anos. Se non lle dou na casa, ainda é capaz de ir buscar fora. Entón sí que o mato, Bueno, tranquilo. A ver, pare coa vara que non sabemos mancar ca vara aquí. Este así que ata ca vara. Vamos a ver. Non pasa nada. Eu doulle, mire, vai aquí estas gotas, mire, ven. Isto é un afrodisíaco femenino. Amoniaco, se é venenoso, centella. Quéreme matar. Afrodisíaco femenino. Vamos a ver, explícolle. Usted a chegar a casa, a noite, bota 3 gotas destas, medio vaso de agua. Remexio ben, tómeo. Ao cabo dun día ou así non tarda máis o efecto. Usted xa vai notar que se volve nova, entende? Se vai empezar a entrar calores. Usted prove. Máis lle vale que sean boas. Si, Máis home, lle sí vale. que son boas, home, Máis fágame lle caso. vale. Bueno, Fágame caso que xa verá que ben lle vai. míreme a ver canto lle debo logo. Bueno, muller, pois vamos a ver, sonlle senda consulta, 50 diva, máis 60...
250 euros, señora generosa. Una! Vaya precios que ten usted, Centella, cobra máis que o ministro. Tampouco é tanto, a ver, a salud é a salud. Vamos a ver, non é tan... Traen unha caja fuerte. Canto me dixo? 250, señora generosa. Bueno, belai ten. Moi ben. Máis lle vale que sean boas, se non veño aquí que lle fendo a alma. Cheiran algo rancio. Nada. Que sí, que son moi boas, son moi boas. Usted prova e xa verá que veñe ben, eso veñe maravilla. Bueno, vou mirala. Moi ben, Mira, por nada. agora ainda teño a cena sin facer. Moi ben, bueno, por nada, generosa. Ala! Hasta outra hora, muller. Hasta outra hora. E díalle saludos a Lisardo. Lizardo, o que lle vou dar é unhas estacazos que vou É matar. o que lle compro. Vaya, a ver se vai querer que son A as pili miñas, pampín, mala Centella. E tamén vouchete non meter no medio destes dous, muller, ai. Programa de Ai, grandes ai. mulleres esta noite. De grandes mulleres, moi ben.